Vale, pois comezamos logo a sesión cunha lección inaugural de Gonzalo Navaza. Supoño que moitos dos presentes o coñecen de sobra, non fai falta moita presentación, pero por deferencia aos que son de fora, pois vou dicir só unhas palabras. É profesor titular na Universidade de Vigo. Comezou os seus traballos investigadores a producir publicacións de tipo científico a partir do ano 1990, case todos orientados ao terreo da onomástica. De feito, a súa tese de doutoramento, que é Fitotoponimia de Galicia, en realidade máis ben da provincia de Ourense que de toda Galicia, pero os topónimos ourensáns teñen correlatos en calquera das outras provincias tamén. Comezou a reunir o material para esta tese cando se estaba revisando o nomenclátor de Galicia. Como saben, o nomenclátor de Galicia está moi castelanizado, polo menos ata o ano 1960 que é o 1970, que é o último nomenclátor oficial de España sin corrixir. Encargouse a el que fixese unha revisión para o Instituto Xeográfico, que estaba publicando os mapas un 25.000, e aproveitando esa ocasión de revisión dos mapas do Instituto Xeográfico Nacional de España, recolleu moita toponimia da provincia de Ourense. Iso foi a base da súa tese de doutoramento, que, como digo, é fitotoponimia da provincia de Ourense, de galega en xeral. E a partir de entón, pois, dedicou moitos dos seus libros e dos seus artigos en revistas científicas ou incluso en revistas de circulación máis ben local ao estudo da onomástica. Como saben, compaxina este labor tamén co de escritor, un escritor tanto en verso como en prosa. Polas dúas cousas foi premiado varias veces con premios moi importantes de ámbito nacional e ámbito tamén galego. Traballou en moitas outras cousas. Na actualidade é membro electo para académico numerario de RAC. Dentro duns días lerá o seu discurso. Xa era membro correspondente da Academia e, como tal, participa no Seminario de Onomástica desta institución, que é a encargada da revisión do nomenclátor de Galicia. Como saben, o nomenclátor ten por riba de 40.000 topónimos. Moitos deles estaban deturpados, é dicir, non coincidía a forma oficial que estaba coa forma que decía a xente do lugar. Algúns deles incluso estaban case olvidados pola xente, polos propios usuarios. Usaban a forma castelá en vez da forma histórica. Participa tamén na revisión deste nomenclátor en outros proxectos de onomástica. Por exemplo, dentro de pouco aparecerá un dicionario de apelidos galegos dos que el, con outros académicos numerarios e correspondentes, autor. Entón, imos hoxe escoitarlle esta comunicación sobre etimoloxías xacobeas. Creo que é moi caído para discurso inaugural deste congreso. Moi bo día a todo o mundo, moitas grazas por estares aquí, moitas grazas, Antón, por esta presentación. Eu, a verdade, que se me dedico a toponimia foi porque Antón me propuxo. Eu estaba de profesor tranquilamente no meu instituto de Ourense, propúxome embarcarme na revisión da cartografía do Instituto Xeográfico. Vin que era unha cousa fascinante e cambiou unha vida. Foi porque me propuxo Antón
poñerme a traballar nos mapas e andar facendo un máster na aldea, como pedía hai tempo Xesús Alonso Montero para os profesores de galego en ensino medio daquela. Bueno, pois este título un pouco ambiguo de etimoloxía xacobeas, porque vou falar de etimoloxía no sentido científico en que falamos hoxe, pero tamén vou falar da arte etimolóxica medieval que está moi presente en moitos tipos de cousas. Chamanlle arte etimolóxica, que é a especie de ocorrencia que buscaba que ocultan, que teñen as palabras que revelan o íntimo significado oculto das realidades que designan. Non ten nada que ver, ou non ten nada que ver, é distinto do que nós hoxe entendemos por etimoloxía, pero estivo moi presente na historia, creou lendas, hai lendas creadas por esa propia etimoloxía, por exemplo, está detrás de moita iconografía, especialmente na heráldica, na arte do blasón, de maneira que con frecuencia nós a partir das imaxes da heráldica recoñecemos cal era a etimoloxía que estaba no sustrato, despois o que estaba debaixo desa imaxe. Despois comento algún exemplo. Como se fai para pasar? Vou empezar falando do nome de Santiago, unha especie de introducción puramente de onomástica persoal para matizar algúns detalles. Pon o seguinte: o nome de Santiago é un nome de tradición da tradición bíblica, ten a orixe no hebreo, nun sustantivo común desa lingua que significa calcañar ou talón. O que me interesa é que desde o punto de vista onomástico hai unha tradición, unha longa tradición, independente xa do hebreo, das adaptacións da Biblia ou das traduccións ao grego e máis ao latín, que xa bifurca o nome en dúas estirpes onomásticas. Por un lado, Jacobus, ou Jacob, é dicir, o que ten tónica a vocal penúltima, que é o nome correspondente ao patriarca do Antigo Testamento, é unha variante Jacobus, ou Jacopus, tamén poño a terceira forma con P, creo que é exclusivamente italiana, é unha especie de ultracultismo, e outra segunda variante con M, Jacomus. É dicir, hai dúas estirpes onomásticas, a que conduce a Jacob e a que conduce a Santiago. Con frecuencia, na tradición, ás veces confúndense. Un individuo chamado Xacobe, en galego, pode celebrar o día do seu santo ou o día de Santiago, pero realmente hai aí dúas tradicións diferenciadas. A que nos interesa nos é a segunda, o do nome dos apóstolos e de outros personaxes do Novo Testamento, que figura así con esa forma: Jacobus e Jacomus. Separei, polo tanto, as variantes onomásticas que proceden de Jacobus, que serían o propio Santiago, Jacobo, Jacopo en italiano, o Jacques francés, poño entre paréntesis aí, o Jacques francés produciu moito léxico común derivado do propio nome persoal, e ese léxico, Jacquet era un casi sinónimo na Idade Media de peregrino en francés, e esa denominación produciu moito léxico común que de rebote volveu a nós, ou decir que en certa medida, cando falamos de chaqueta ou chaquetón, estamos utilizando o léxico provocado por este sitio en que nos encontramos, aínda que despois de andar viaxando por outros lugares. Das formas con M, singularmente a italiana, ya como é a que ten máis uso na actualidade, pero cito tamén aí o antigo francés Jem, que é o causante do James inglés e de outras variantes, porque en francés produciuse estas dúas variantes, a variante con M e a outra, conviviron, finalmente impúxose de Jacques, pero conviviu tamén esa outra, Jacme, que era a forma occitana, e a forma catalá antiga, Jaume, a catalá moderna, Jaime, a castelá resultante desta
variante catalá, o James, a que fixe referencia antes dos anglófonos, e Xácome, que é unha variante galega que temos, outra das variantes do nome que temos en galego, que se rexistra relativamente tarde, no século XIII, polo cal é moi probable, e polos propios individuos que portan ese nome, é moi probable que sexa naquel momento un nome de moda, unha moda chegada probablemente do occitano. Bueno, iso é o que quería comentar acerca do nome. O que ten de particular Santiago, a forma que temos nós, é a aglutinación do adxetivo, fronte a outras variantes que existen por aí, a forma propia do resultado galego e tamén do castelán, que procede deste noso. Existen formas deglutinadas, é dicir, sen o adxetivo, a variante Iago, que durante un tempo funcionou como hipocorístico de Santiago, pero hoxe funciona como un nome autónomo, tamén con Y, Iago, Tiago, que é unha segmentación deficiente, onde o T do adxetivo quedou no nome, como sucede noutros casos, eu que sei, como tampouco son moitos, pero sucede, por exemplo, no nome Telmo, outro santo tan vinculado á nosa tradición, que en orixe ese T de Telmo ven do adxetivo santo. Tamén me interesa comentar que non ten vinculación co nome Diego, a pesar de que está arraigadísima a asociación entre estes dous nomes. Outro día na Wikipedia española, na entrada de Diego, non só dan como a variante de Santiago, sino que ademais din que o Didacus, este que vemos nos documentos aos que nos dedicamos, non existiu realmente, é unha latinización de Santiago. Non é así. Didacus é un nome perfectamente vivo, é un nome hispánico de orixe controvertida, pero non ten nada que ver co outro, e que era esdrúxulo, móstrao, por exemplo, o seu patronímico formado sobre o xenitivo didaqui, que dá Díaz, ten a tónica no I, e non noutra sílaba, polo tanto, hoxe a xente dirá Diego, pero na forma originaria era Diego, e precisamente por ser a vocal tónica o I, é o que explica as outras variantes Diego, Diago, Diogo. É a vogal átona a que anda bailando. Se fose tónica non habería problema, pero quero desterrar esta identificación desde o punto de vista do santoral. Se alguén se chama Diego e celebra o día do seu santo, o día de Santiago, non pasa nada, pero desde o punto de vista da xenealoxía onomástica é un nome que non ten relación etimolóxica cos que acabamos de ver. Agora vou falar do nome de Santiago e do nome de Compostela, do nome da cidade en que estamos. Non sei se ve, que aí vexo medio tachado. Bueno, seleccionei os diferentes nomes, é unha cousa ben coñecida, isto non é investigación recente, nin isto, os expertos coñeceno. Os nomes máis antigos con que se rexistra o lugar onde nos atopamos, é dicir, esta cidade, o lugar de inventio, pois aí, para dir, onde no século IX supostamente aparece o sepulcro do apóstolo. Nos primeiros séculos, é dicir, no século IX e no século X, curiosamente, tarda en asomar o nome de Compostela, con que máis adiante sería coñecido. Tarda en registrarse porque se utilizan outros nomes. No propio ambiente eclesiástico vinculado coa tumba do apóstolo e máis nos documentos reais, o nome moi frecuente é o de Archis Marmoricis, ou Arcae Marmórica, pero con frecuencia aparece en ablativo, in Archis Marmoricis, é dicir, nas arcas de mármore, que é o lugar onde supostamente, é dicir, o recipiente onde supostamente se atoparon os restos.
Esta insistencia neste topónimo, os latinistas xa teñen explicado, Díaz y Díaz ou Moralejo, que non existe en latín un adxetivo derivado de mármore con ese sufixo, ou non existía ata esta invención. É dicir, o adxetivo derivado de mármore habitual é marmoreus, é marmóricus, é unha invención para acomodarse a un nome que, segundo certa tradición, que falaba do enterramento do apóstolo lonxe de Xerusalén, que é onde foi degolado, martirizado, aparecía en algunhas fontes unha caia marmárica, por aproximarse a ese marmárica, utilízase este adxetivo derivado de mármore como marmóricos. É dicir, é un topónimo seguramente que non tivo uso popular, é simplemente unha denominación oficial dos escritos, e ten que ver coa xustificación da certeza do apóstolo. Outro nome, case simultáneo, ou máis ben simultáneo, porque ás veces é unha conxunción dos dous, é o de locus santos ou santus locus, pero ás veces é tamén santus locus. In arquis marmoricis santus locus, etc. O de non comentei. Habitualmente en plural, ou case sempre en plural, arquis marmoricis, porque ás veces, con variantes en masculino, arcubus, asociano a arco e non a arca, funcionan as dúas variantes. Locus santos, santus locus, ás veces con complemento en xenitivo, Santi Jacobi ou Apóstoli Jacobi, perdón, Jacobi, xa estaba marchando detrás do patriarca, locus beati Jacobi ou locus santus Apóstoli Jacobi, é dicir, que xa vai aparecendo o nome, pero de todos modos a denominación habitual nestes documentos é a de locus santos, santo apostólico loco e outras variantes. O nome de Compostela, xa teñen comentado os expertos, aparece relativamente tarde, máis de século e medio despois da suposta inventio, do achado, do sepulcro, empezas a utilizar o nome de Compostela. Por que esta aparición tardía? Xa tiña ese nome. A xente tende a pensar, quen se ocupou disto, que probablemente, primeiro, é o único nome popular destes primeiros, os outros son oficiais das fontes escritas. Compostela xa desde, bense, considerando que realmente era un nome popular. Xa non menciono os autores que insistiron nisto, dou aí varios exemplos. O nome de Compostela tradicionalmente, cando digo tradicionalmente, non é desde sempre, sino máis ben a partir do século XIV tal vez, ou mellor un pouco antes, desde o XIII, pero non é desde os inicios da Idade Media, vense asociando a unha lenda etimolóxica, unha etimoloxía destas que comentei antes, da arte etimolóxica, a un campus stelae, é dicir, o campo da estrela. E logo na toponimia da cidade hai realmente hoxe un campo de estrela, pero un topónimo moderno. Bueno, puxen aí a arca, a lápida de Teodomiro, que apareceu nas excavacións feitas máis recentemente, que era o bispo de Iria, no momento en que se produciu a inventio, é dicir, o achado. As narracións, antes usei documentos, son documentos notariais, textos de carácter oficial, estas son relatos, narracións. As narracións que refiren por primeira vez a inventio non fan mención das estrelas nin da estrela, porque o que vou comentar agora é que a estrela é unha achega da mitoloxía carolinxia. Pois ben, a primeira narración da inventio que se coñece é a chamada Concordia de Antealtares do ano 1077. Algúns tópicos toponímicos xa van aparecendo aquí, o de Infinibus Galecie, aparece por primeira vez ese anacoreta chamado Paio, en latín Pelagius, que ve unhas claridades, unhas luminarias e uns anxos. O que me interesa aquí é suliñar que non hai aínda a estrela na lenda. Utiliza este marmoricis lapidibus, é dicir, volve a insistir na denominación, este xa é un relato. Ten interese tamén que o anacoreta chamado Paio ve desde a iglesia
de San Félix de Lobio. Lobio, ou sea, a igrexa de San Félix o Lobio, esa zona. Lobio é unha palabra de orixe xermánica, supostamente sueva, medieval, que xa existía toponimia previa no lugar. A lenda que fala dun descampado, un bosque, un sitio inhabitado onde aparecen sinais, contradice coa realidade que mostra a arqueoloxía. Era un sitio habitado, hai unha gran necrópole do tempo dos suevos, e debaixo desa necrópole hai unha necrópole romana. É dicir, o lugar era un lugar habitado onde se produciu esta... E existen topónimos previos. Logo nun dos apartados falo de algúns topónimos que teñen que ser anteriores ou que supostamente teñen que ser anteriores porque son prelatinos. Carlos Gúa vai falar de un deles, unha rúa que houbo en Santiago que tiña un nome supostamente céltico, pero hai outros topónimos na cidade. Unha rúa de Tarás que aparece con frecuencia ten que ser probablemente tamén un topónimo prerromano. Despois vou falar do Tarás para outra cousa. Bueno, esta é a primeira narración. Despois desta, as narracións da Inventio son a da compostelana, da historia compostelana, e a do Cronicón iriense. Non varían moito respecto das anteriores, pero teñen a particularidade de que xa indican ese liberum donum como nome do lugar previo a chamarse Compostela. Como di aí, no Cronicón, que é o da baixo, bueno, non, o Cronicón vimos despois, no da arriba, o loco que Tunc chamaban liberum donum, e nunc chamamos, decir, que agora chamamos Compostela. Xa nos dá garantía de que é o nome que se viña utilizando. Este liberum donum máis adiante aparecerá con a forma romance libredom, pero nos primeiros textos aparece, non sei si, liberum donum, é dicir, un don, unha doazón libre. Suscitou moitísimos... Bueno, despois falo. Hai unha tendencia que pensou que Libredón efectivamente era o nome antigo de Santiago e viu nel un nome céltico, cando se cría que existía en Hispania toponimia formada co elemento dunum, que os lingüistas xa desacreditaron esta etimoloxía, dando a entender que precisamente o correspondente ao dunum na toponimia céltica da Galia en Hispania viña sendo Briga e os seus parentes, de maneira que non... Por exemplo, cando Moralejo desacredita esta etimoloxía de Libredón, aínda se pensaba que podía haber, naquel tempo ainda pensaban que Dumbría tiña que ver con este dunum e cousas así, hoxe xa non se sostén, pero durante moito tempo, xa digo, tivo a súa importancia. En tempo chamábase Liberum Donum e, na actualidade, Compostela. No Cronicón iriense xa introduce aí unha escena de imposición do nome, e como vedes que comenta, xuntáronse sapientes viri, uns homes sabios xuntanse e din, como lle chamaremos a este sitio? Cuidan quo nomine vocaretur locus iste? Entón, uns din, cuidan dixerum locum sanctum, ese está registrado nos documentos. Cuidan liberum donum, o que xa antes falamos. Cuidan compositum telus. Aquí aparece xa outra das etimoloxías que deron lugar a diferentes interpretacións. É curioso que cando se publica por primeira vez o Cronicón iriense na España Sagrada de o padre Flórez, o propio Flórez burlase un pouco destas etimoloxías e di bueno, di que é pueril, non recordo ahora exactamente, pero que trapallada esta do compositum telus e peor o que ven a continuación, porque asocia o nome de Iria a tres diferentes vinculacións toponímicas. O nome de Iria ou ben un nome de Bisría, que nos daba a tradición escrita tamén para o suposto lugar de destino da traslatio do cadáver do apóstolo. Pois ben, comenta aí que Iria relacionou con Ilian, o que quere decir, vincula con Troia, é dicir, a historia troiana e o nome de Ilia, ou ben, tamén insiste que ese Bisría sería entre os dous ríos, entre Ulla e Osar, como despois
Este Bisrian, por exemplo, foi, por parte de algúns filólogos, foi interpretado como unha palabra de orixe galega. Eu lembro agora que Edelmiro Bascuas, para explicar o termo, o apelativo como un bisbarra, apela a este bisría que aparece nesta documentación, do cal non temos ningunha noticia de que existise realmente como topónimo, fora da fantasía do Cronicón iriense. O terceiro que poño aquí é un fragmento da epístola do Papa León, que se reproduce, e hai referencias a él no Códice Calistino, que era un texto que supostamente indicaba que o cadáver do apóstolo foi enterrado nese lugar. E vimos ver a seguinte, reproduzo aquí o que di López Ferreiro na súa... Bueno, o que me interesou do previo é ver que a estrela na mitoloxía non aparece nas primeiras documentacións. É dicir, non hai estrela. É na narración da Inventio, que aparece nesa concordia de antealtares, o Anacoreta Paio ve luces e anxos, pero non hai aínda a estrela que logo sería iconográfica. Durante moito tempo esa estrela, xa desde finais da Idade Media, esa estrela ou esa etimoloxía é dada por certa porque na heráldica da cidade xa empeza a figurar a estrela, xa digo, desde a época medieval. E hoxe en día o escudo da cidade é unha estrela ou ben un sepulcro con unha estrela en riba, son o brasón habitual. Pero López Ferreiro, na historia da Santa Apostólica Metropolitana Iglesia de Santiago, ás veces ditámola así como Sami, no primeiro tomo, resume toda esta tradición e di: para resumir, diremos que los nombres que sucesivamente foi conocido, el lugar del sepulcro de Santiago fueron los siguientes: Liberum Donum, xa vimos; Arca Marmórica, xa vimos. Non vimos. O que vimos foi Arquis Marmóricos en plural. El xa o arrima a Arca Marmórica, que se aproxima máis a Marmárica, aquela da lenda. Arca Marmárica e Campus Estela e o Compostela. Isto xa arrima a auga o seu muiño. Non se rexistra o Campus Estela, rexistrase Compostela, el xa lle asigna a etimoloxía, e López Ferreiro, na súa historia, de alguma maneira, oficializou a etimoloxía de Campus Estela. Neste, dá a explicación de por qué eses nomes. El primero, sin duda, aludiendo sin duda a la espontánea donación de Lupa. É curioso que él asocia o Liberum Donum a doazón da traslatio, da lenda do primeiro século, e non as doazóns dos reis logo de Inventio, que sería o máis verosímil. Os reis, desde Afonso II a Afonso III, vanlle concedendo á Igrexa de Santiago diferentes alfoces, como se diría na época, con un circuito marcado polos miliarios chamados milladoiros, que despois, se ven o caso, falamos tamén deles. Pero logo, el segundo dice: nació de la forma y materia del monumento sepulcral, o de Arca Marmórica. Y el tercero se debe a las circunstancias maravillosas del descubrimiento del cuerpo de Santiago a principios del siglo IX, y desde entonces quedó como nombre propio del lugar. Compostela sí, pero etimología que di él non ten por qué. No obstante, hasta mediados del siglo XI, é importante que él mesmo recoñece isto, hasta mediados del siglo XI, en los diplomas de nuestros monarcas, continuó usándose el antiguo nombre tradicional de Arca non. Arquis, sí, vedes como vai? De Arca Marmórica, e don Fernando I, su privilegio estatal, fue el primero que empleou. Bueno, hoxe temos outros documentos anteriores onde se cita Compostela, e non o que menciona López Ferreiro, pero en calquera caso interésanos ver isto, a oficialización da etimoloxía de Arca Marmórica. Bueno, cito aí os diferentes nomes: Locus Santus, que efectivamente aparece na documentación, o do Arquis Marmórica, que tamén aparece na documentación, o Compositum Tellus e o Libredón. Non temos garantía de que existisen como nome. Desde logo temos máis garantía de Libredón que non o outro. O outro é unha pura fantasía etimolóxica, pero que tivo moito arraigo. Ese Compositum Tellus, Tellus Telluris sería
compositum tellurem, eu non sei como sería o acusativo, pero en calquera caso. Ese compositum, que ten que ver co verbo componere, e o participio ten que ver co que nós hoxe chamamos compost, en materia orgánica en descomposición, utilizada como fertilizante, este tipo de cousas, e deu orixe a unha tradición que tamén se cita con frecuencia, porque no fondo esa materia orgánica en descomposición ten que ver co cemiterio e co enterramento de xente viva. Bueno, a de Campos Estela, xa digo aí, consolidada na tradición, amor ruibal, é que ten gracia entre coengos anda o xogo, como se di. López Ferreiro era coengo da catedral, outro coengo da catedral que é Ángel Amor Ruibal, este era experto era paleolingüista, experto en indoeuropeo, supostamente, naquela época. Este foi quen defendeu que ese nome de Liberum Donum era un nome céltico e era o nome antigo da cidade, ata que foi sustituído polo de Compostela. Bueno, hai moitas obxeccións, poño aí as de Abelardo Moralejo, que votou por... Vamos, hai moitos argumentos en contra desa terceira. Quero mencionar a Salustiano Portela Pazos porque dentro deste diálogo de coengos da catedral foi o primeiro que propuxo que Compostela é o que parece. Bueno, probablemente xa houbera outros previos, pero el di Compostela quitamos o sufixo diminutivo e queda composta. E composta é o participio do verbo componere, e non hai máis voltas. Joseph Peel e outros lingüistas ben recoñecidos deron por válida esta explicación e é a que máis. É dicir, con moita frecuencia os topónimos son o que parecen. Pois ben, poxen aí abaixo o tipo de obxeccións contra que Compostela sexa Campus Estela, porque dixen antes que, fundamentalmente, se un topónimo ten 200 anos de antigüidade, no momento que aparece por primeira vez o topónimo, todos os compostos de campus, máis un segundo elemento, na toponimia galega sobreviven hoxe. Campo Redondo, hai moitísimos topónimos. Non tiña sentido que se alterase o primeiro elemento dun composto dunha palabra tan común. E o segundo elemento, a estela, tamén ten outra dificultade para dar por válida esta, e é que no latín hispánico occidental o latín stela tiña unha variante con R, strela, probablemente, segundo algúns, por interferencia de aster, de astro, ou pola razón que sexa, pero non había estela, de maneira que unha etimoloxía popular non pode producir un topónimo nun latín diferente do que se fala no lugar, de maneira que non... Bueno, a partir de aquí, xa digo, desde finais da Idade Media, aínda que non hai un apoio que diga Compostela e Campus Estela, convértese na auténtica etimoloxía, dase por certa e figura nos emblemas heráldicos, porque, insisto de novo, a heráldica con moitísima frecuencia reprodúcenos a etimoloxía que se lle daba o nome naquela visión medieval das etimoloxías como a arte etimolóxica, pero ten interese, e ademais o que se pensa das palabras, aínda que sexa falso, forma parte da historia das palabras. Bueno, se insisto nesto é porque tamén quero comentar outro detalle, puxen ali un fragmentiño eu creo que é do Calixtino, pero copiei da copia do Códice de Salamanca, porque do auténtico non tiña a man unha imaxe, pero porque fala deses moluscos que vulgo, quos vulgo veeras vocat, aquí precisamente faltalle o til veneras, teria que poñer, chamadas vieiras. Insisto, xa o teño comentado, creo que xa comentei cos colegas do proxecto onomástico en Hispania, toponimástico en Hispania, que a vieira é un emblema nacido en lingua galega, é unha produción da lingua galega, aínda que sexa unha imaxe, pero nace en lingua galega porque só en lingua, o emblema dos peregrinos, porque só en lingua galega confluen o derivado de vía, viaria, co nome da cuncha derivada de Venus, Venera ou Veneria. É dicir, é a lingua galega a que produce este emblema. Continuamos.
remato, non sei se ainda teño tempo, que me estou indo, como andamos un pouco mal. Bueno, comentei antes que a estrela, realmente a estrela non aparece ata o Códice Calistino e aparece no chamado no soño de Carlomagno. Unha lenda que logo a tradición considerou espuria, que foi, bueno, xa sabedes, o libro de Turpín, a historia Turpini, que formaba parte do Códice Calistino, foi expurgada do Códice por ofensiva. Hai esa famosa frase de Ambrosio de Morales que veu encomendado polo rei Felipe II e cando viu aquilo, tío, cosas tan feas e deshonestas que máis valieron haberlo escrito, e recomenda a catedral que expurguen o Códice Calistino dese libro, e expúrgano e cortan a cabeza a Carlomagno, como veremos despois. Bueno, pero o que me interesa esta é a representación do Somnium Caroli Magni da propia tumba en Aquisgrán. É unha iconografía recente, pero o que me interesa é a cuestión das estrelas, como vedes aí, Santiago aparecéndoselle a Carlomagno, o padre Sarmiento, por exemplo, coa súa curiosidade, apenas se detén na toponimia xacobea. Por qué? Pois eu creo que lle producía un pouco, non coñezo toda a obra de Sarmiento por completo, pero producíalle un pouco, unha sensación un pouco desagradable, e fundamentalmente por causa das lendas carolinxias e deste libro, da historia Turpini. Dedícalle, cando comenta a recomendación de Ambrosio de Morales á catedral, de que teñen que lipar isto, el tamén se pon aí, así que Carlomagno foi o primeiro peregrino, que patrañas, bueno, chámalle de todo, non lle gusta nada toda esta cosa. Pero interesábame as estrelas. Bueno, teño aquí unha lista de outros posibles topónimos que crearon etimoloxía ou etimoloxías que produciron topónimo ou outras etimoloxías de outras cousas relacionadas que podemos chamar xacobeas. Non me deteño nelas porque creo que non vai dar tempo, pero tiramos para diante porque me interesa falar de outra cuestión que son os topónimos xacobeos do rei Don Afonso. Xa prescindo do numeral, porque hai que andar dicindo Afonso VIII chamado noveno, voulle chamar Don Afonso, que é como lle chamaron aquí, porque como lle puxeron de nome a ponte de peregrinos que el construíu sobre o Tambre para cruzar o río Tambre, que é coñecida hoxe como Ponte Nafonso. Conserva o N do Don, e interpretouse Ponte do, interpretouse que era aí a contracción da preposición e o artigo, e a Ponte Nafonso. Quédame tan pequenos que non nos vexo, teño que dar a volta. Bueno, o que quero poñer aquí é unha relación de cartas forais concedidas por este rei a diferentes localidades galegas, onde se produce mudanza do nome. O modelo era, primeiro, isto é unha cosa relativamente regular na Idade Media. No avance da Reconquista, moitas localidades que tiñan un nome arábigo foron sustituídos os seus nomes por nomes cristiáns. Pero xa en territorio dos reinos cristiáns do norte tamén empeza a producirse esta modificación dun nome con motivo da concesión da carta foral ou do foro municipal, ou como lle queiramos chamar. O rei concede a unha localidade reguenga, é dicir, onde o rei é o señor, concedelle unha serie de dereitos aos seus veciños, e con motivo desa concesión cambia o nome. O modelo principal para Don Afonso foi o foral de Benavente concedido polo seu pai a unha vila que se chamaba previamente Malgrado e cambiou o nome por Benavente, facendo unha retoponimización que xa tiña tradición non só a antiga Benevento italiana, senón en Francia, tomando o modelo da clásica italiana, tamén mudaron o nome polo nome de Benevento. Bueno, pois, o que fai este rei cando concede o nome, cando concede o foral, ás veces é cambiarlle o nome ás localidades. Puxen aí unha lista de vilas que recibiron carta foral. A primeira máis antiga que temos, que é a de Vilanova de Oscos, non lle cambia o nome, parece ser. Pero outras veces o Vilanova de Composto é posto por el. Aquí non incluín, pero, por exemplo, concédelle carta foral a Sarria e a partir dese momento pasa a chamarse Vilanova de Sarria, pero realmente non arraigou e a xente continuou utilizando Sarria. Bueno, o que me interesa destes nomes,
cito aí, o de Milmanda, este foi estudado por Kremer, é unha fortaleza que se construe nun sitio previamente deshabitado, de maneira que non tiña nome. Rematada a fortaleza, o rei fai un chamamento para habitar a vila próxima a esa fortaleza. A fortaleza chamase hoxe Alcázar, na Idade Media Alcácer de Milmanda, e fai un chamamento para poboar a vila, que aínda non existe, e no documento di vila codicitur Milmanda, é dicir, o Milmanda dicitur. El se lle pon o nome e que veñan os habitantes. Outro, esta non é realmente un topónimo xacobeo, pero interésame comentar isto porque ás veces, cando o rei concede a carta de Pobo-Vento, a modificación do nome faise explícita na carta. Por exemplo, cando concede o de Baiona, di e imponoean de novo, é dicir, por primeira vez, de novo nomen Baionan, e cita o nome antigo, que era Erizanan. Outras veces, como no de Milmanda, pois dáse por suposto que se chamou Milmanda sempre. Outras veces, a cousa é máis ambigua, na Coruña, que se chamaba previamente Faro, na carta foral, non conservamos a carta foral, pero conservamos documentos contemporáneos ou simultáneos das compensacións que lle dá ao mosteiro de Sobrado e máis a Catedral de Santiago. Na carta di in loco quidicitur Crunia apud Turrin de Faro. Faro é o nome antigo da Coruña. O que me interesa aquí é que tradicionalmente a xente dicía, bueno, pois escolleu un microtopónimo das proximidades. Primeiro, non se documenta por ningún lado ese microtopónimo e hai suficiente documentación da Coruña e os seus arredores e as propiedades no mosteiro de Sobrado para saber se ese topónimo existía. Que lle pasou ao rei? Escolleu un microtopónimo que nin siquiera estaba documentado, era aficionado á microtoponimia. É insensato cando coñecemos as demais. Pero curiosamente no de Baiona, cando di Vila Ericanan, impono ean de novo nomine Baionan, pois tamén había xente que decía Baiona sería o nome dun pequeno lugar nos arredores de Erizana, pois hai suficiente documentación do mosteiro de Santa María de Oia para saber que non había tal. O rei chega e impón un novo nome. E son nomes de repertorio, o caso algúns, e outros son nomes motivados pola cousa xacobea, que son os que me interesa comentar a mí. Bueno, cales son os motivados pola cousa xacobea ou polo fenómeno xacobeo? Meto aquí o de Rozabales, é unha vila que se chama, unha parroquia que se chama Santa María de Salvador, que está documentada desde o século VI, é unha das extremas na división en condados de Lugo, vinculadas aos concilios de Lugo e de Braga de 569 e 572, poden ser apócrifos, é dicir, poden ser engadidos posteriores eses nomes, pero en calquera caso Salvador era un topónimo antigo, como mostra a propia tónica en U, Salvatori, aínda o I longo do xenitivo afectaba a tónica pechándoa, senón o resultado sería Salvador. Que hoxe digan Salvador é un indicio porque conservan o nome de Salvador como unha aldea da parroquia. A parroquia enteira concede aos monxes de Rozabales, os cabaleiros de Rozabales, e pasa a chamarse Rozabales. Viana do Bolo, que é a que máis me interesa desde o punto de vista xacobeo. O rei, non conservamos a carta foral, pero sabemos que o lugar se chamaba previamente Robreda, chamábase previamente Robreda, e o rei imponlle o nome de Viana. Non conservamos a carta, pero conservamos documentos que nos permiten saber que se chamaba previamente Viana. Durante un tempo funciona con un composto, Viana de Robreda. Ten o seu interese este Robreda porque moitos rebordaos e rebordáns da toponimia, que son xentilicios procedentes dun territorio, non se sabía moi ben de que, hoxe sabemos que é de toda esa zona de Viana do Bolo. E poño tamén a Coruña. De onde toma el o topónimo Coruña? Pois toma da relación de cidades que, segundo a historia Turpini, conquistou Carlomagno en Galicia. No texto original en latín, primeiro explica as cidades que conquista en Galicia e logo en Hispania. Cando se fai a traducción ao galego nos Milagres de Santiago, esta división xa non se mantén. Pero no texto original do século XII, di urbes et maiores vile. Digo, para quen cree que Coruña existía como microtopónimo, porque aquí cita un Crunia.
entre as urbes e maiores vile, desde logo que non. A relación dos nomes que cita, como xa estudiou Anguita Jaén, estas cidades que conquista Carlomagno, son todas eles sedes episcopais, de maneira que ese Crunia que aparece aí haberá que buscarlle unha explicación. Eu creo que é un lapsus calami por Cauria, porque sobre Coria sí que tiña pretensións a Igrexa Compostelana, e finalmente Coria foi e non figura Cauria, non figura na relación que lle correspondería entre as da Lusitania, que quedan excluídas das pretensións galegas, que son as que van aquí en Galicia, porque empeza con Viseu, con Lamego, e non vai coas de Emérita, Cauria, e debería ir. Se non está ali, é porque está aí. En principio, Bisunia, a deformación Bisunia por Viseu, a propia deformación dos nomes funcionaba como unha especie de garantía da antigüidade do texto. Bisunia, Lamego recoñécese, Dumia, recoñécese, Colimbria, Lugo, Aurenas por Auriense, é un pouco extraño, pero enténdese, Iria, Tuda, Tui, Mindonia, Mondoñedo, Brácara, Metrópolis, Quíbita, Santa María, Bimaranis, é a única que non era unha metrópole, unha sede episcopal, pero era o lugar onde se corou o rei de Portugal. Era o rei de Portugal moi recentemente, na década previa, de 1130. Bimarana, Crunia e Compostela. Na traducción que se fai ao galego xa remato, na traducción que se fai ao galego da historia Turpini, enumeran as cidades e prescinden. Non, esta é a aparición, salta, disculpade, quería ver, na traducción que se fai ao galego da historia Turpini, cando se editan as cidades conquistadas por Carlomagno en Galicia, xa prescinde de Crunia e salta de Santa de Guimarães, Compostela, que entón era vila pequena. E así é como di, aquí na nota, el Códice Latino, esta é a edición de Aidillo, porque era que tiña man, el Códice Latino, despois de Guimarães, cita Crunia omitida en el gallego. Por que omiten Crunia cando fan a traducción ao galego, a traducción medieval do século XIV ou inicios do XV, do texto? Porque nese momento Crunia xa era unha localidade concreta, pero eles están traducindo un texto de cando esa vila se chamaba Faro, porque a vila chamouse Faro durante todo o século XII e na primeira década do XIII, ata que o rei lle cambia o nome. Remato xa, tiña o tempo axustado e excedínme demasiado, pídolle perdón a Carlos que ten que intervir despois. Moitas grazas pola vosa atención.